peor que lle pode pasar a esta idade é quedar ancorado no pasado. Sí, necesita ilusións novas. El lo que necesita é algo que lle faga revivir a súa vitalidade, a súa enerxía. Creo que o mellor vai ser darlle un neto. Son opcións. Ademais, coa inseminación artificial non hai sequera contacto físico. Métese todo nun tubiño e xa está. Nun tubiño? Sí. Ah, non sabía. Hola, Rosa. Que hai? É o que che dicía. Ti colle as mostras, mételas aquí, Despois analizámolas e xa veremos o que pasa. Canta máis cantidade, mellor, supoño, non? Home, cun chisquiño abonda, pero nestes casos xa sabes que é difícil dosificar. É un poquinho desagradable, porque xa sabes, tens que coller o cámara. Detalles non, Detalles non. Tranquila, muller, hai que poñer unhas luvas. Todo sexa pola ciencia, non? Oh, que bonito. Hola. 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 S.A.? Que fui? Que fui S.A.? Nada, muller, estaba co tubiño das mostras e caeume algo nunha man. Pois co berro que deches, o tubiño ten que estar a reventar. Case. Dirás que son anticuada, pero a min facer estas cousas pareceme unha porcallada. Muller, algo non xento sí que é, pero os traballos sucios tens que facer alguén, non? Xa. E como non hai máis homes en Porto Sás, Bah, tan capacidades como a min, non, desde logo, non é por chufarme, pero non vale calquera. agora resulta que va a ser un superdotado e ninguén o sabía. Hai que ter certa habilidade, práctica, sentido da oportunidade, Sabe lo que te digo? sobre todo. Que mellor que seas ti só, co tubiño. Se che sobra tempo. Pois sí, compañeiros, esa criatura vai ser miña. De feito, xa lle merquei un agasallo e todo. Home, que ben, un agasallo, que ben cousa. É por curiosidade, non sei, é por curiosidade. Mira o agasallo ese. Flota! Unha! Ai, que carallo! Dúa! Ai, O primeiro daba un poquinho de noxo. Veño, sí. Sí, pero despois fomos facendo... por min agora, estaba recollendo mostras unha semana inteira. Unha semana inteira. Claro. Eso sí que é muiñada, é unha semana inteira. Sí. Ten que ser. Xa te callo, digo, que tal flotas? Eu. Estiquen besendo, cousiña linda. Hai que vacinarse, Un couto non pode andar por aí cheo de pulgas. Mañán imos ir ao veterinario. Lupa, isto que é? O control. Ai, miña. Eu nunca tal cousa vir, A vosa tamén é así? Que va? E con isto queren facer un neno. Cadabras! Ui, aquí non pode sair nada bo, Ti non lle venderías un nitrato ao xuiz? Eu quería venderlo, pero non sei por que non mo compra. Está moi mal, anda na droga, porque a droga toda baixa aos xoguetes. Sí, miña. Oi, Juan, lle meteron unha patada e ten aí todo aquelado, Oh, Mari. Pero vos des que estades falando? Oye, dos fillos ese que querías ter. Estaban todos desesperados por axudarte. Acabáramos. Que? Mira, a ver, explícome. Eu quería ter ese fillo por meu pai, xa sabedes como estaba polo de Ladislao. Pero eso xa é historia. Ai, sí. Atopou un cadeliño e xa ten a quen coidar. Oh, me cajina. Paula é unha boa tipa, caime ben e... Se é por ela, ainda por riba hai voluntarios. Pero as mostras para Paula son excrementos de Locustela alucinaides. A que son excrementos? Sí, é unha ave que está caendo enfermo. A ser mon cargou de recoller mostras para analizar, porque pode contaminar. Eu preocupada. No, é que é preocupante, Rosa. Os altón dos muros ten vías de extinción, entendes? Están caendo enfermas, hai que curalas. Pois que as curen, que as Non, como que as curen? Que as cure quen? Non, a natureza é cousa de todos. Entendes? A natureza non é que sexa cousa de todos, é patrimonio de todos. Iria non dixo eso, Fito. Dixo que se nós non íamos, ela tampouco. Xa. Iria sempre coa mesma excusa, non? Se logo... Ei,
Mire, ese non é o paxaro que atopou Anselmo? Está un pouco machucado, non? Pa min que se patallou contra unha pola, polo temporal. Non sabes? Miña nai, non dá peniña, velo aí prendido. Mira como fai. A ver, come un pouquinho, toma. Come, Toma. Aí vai. Vai rematando, Fito, que xa non se hora. Hora de que? De que vai ser? De ir a clase? Xa vai indo ti, que eu vou agora, vale? Mira que che gusta pasmar, E chegarás tarde, como sempre. Ala ti. Ajá. Toma, come, meu, que te vai falta, Aí vai. Ei! Hola, Anselmo, que? Que faz ti aquí, Fito? Nada, eu estou-lle dando unhas migallas ao paxaro. Xa te vexo. É quen che dixo que lle deras pan ao falcón. Home, é que dá peniña velo aí prendido ou non ves, Sí, pero non se meteu con ninguén. Non te quero ver máis por aquí, e moito menos que te chegues a él, oiches? Pero, Anselmo, non lle está... Veña, vaite. Veña. Vale, vale, que carácter, Ni que lle tirara pedras ao paxaro en vez de pan. Veña. Hola, bonito. Que boa cara tes hoxe, É campeón. Será cabrón. Bos días. Hola. Bos días, patenas. Que eu non cho roubei, Oi. Mira, chapa, pome aí un penalti de Perceval, veña. Que senón non collo pulso po choio que veño derreado, E colleu o xornal. E sas contra o paxaro, que non facía máis que esconderse, Fito es un trapalleiro. Non me crees? Aquí todos coñecemos a Anselmo. E a min que? A min non me coñecedes ou que? Tamén. Anselmo, precisamente. Pero si non fai trapas nin o tuti. Parece un parnunciño. E anda tolo polos paxaros. Sí, que os usarás por aquí, que as pillarás papudos por alá. Pero vi, non é? En serio que o vi, enxuro. Fito, estás menchendo? Seguro que lle fixeches algo ao paxaro. Eu? E Anselmo botou chabrón que agora estás enfadado con ele. Laura, eu non son esa clase de home, ti sábelo. Nin esa nin ninguna. Ti cala. Agora mesmo vas vir comigo e xa verás como non minto. Ai, non Veña. sexas pesado. Son o pesado que ti queres, veña, vai. Non se marearme. Non saben que facer por quedar as hojas. E que o tes, Concha? A ver, non me parece moi boa idea, María. Pois agora xa está, xa che matriculei. É que non vou ter tempo. Bo, tes tempo con forza. Tenho que estar pendente dos porcos, das jaliñas... Os porcos e as jaliñas xa miran por eles, e ti deberías facer o mesmo. E ademais, teño que acalar a casa, atender ao meu Paco. O teu Paco non vai morrer por eso. Ven xa que ela el só. Que se vai aquelar, muller, que se vai aquelar, que non sabe nin fritir un ovo. Pois que aprenda, que está no tempo. Aprender o meu Paco? Non aprende nin que o maten. Ainda non sabe como funciona o monomando da bañeira. Porque a bañeira non a usará moito. Dame vergonza ir á escola. Que eu son moi burra, María. Pero que a ser burra? O que pasa é que... estás sen cultivar. Xa. Pois agora non vou dar trigo. Non. Trigo xa che dixo eu agora que non vas dar.
Pero cando te veses ali coas outras, saberás como... Sí, vai ser peor. Hanse dar conta de ignorante que son e hanse rir de min. Que non se rin, Concha. Non, xa verás. Mira, máis vale que te poñas colorada a que non aprendas nada na vida. A ver, dentro de pouco xa poderás voar só. Non podo creer. Son un trapalleiro, Pois xa te estás desculpando comigo, pero xa. Non me digas que non é para non creerlo. Pero se este home adora os pasaros. Home. Paco, teño que falar contigo. Paso. Paco, estouche falando. Agora volvo. Que che pica? Que che teño que dicir unha cousa. Que pasa? Pasoulle algo aos pitas? Non, pasou mal a min. É lo que tes. Pois que hoxe non che vou poder facer o xantar. Vou estar moi ocupada. Ocupada? Ocupada en que? Teño que ir ás clases. Clases? Para sacar o graduado escolar. A ti fallache algo aquí, Fallou o día que casei contigo. Como vas ir ás clases? Así todo o mundo vai saber o burra que és. E que van decir de min? Que tanto ten Xan como a Pericán. O que debías facer é vir tamén ti comigo. E así aprendías algo dos libros. A min os únicos libros que me interesan son o calendario de mareas e as noveliñas do oeste. Xa sabes ti ben. E ainda te la coraxe de chamarme min burra. Ai. Poñaste como te poñas, vou ir ás clases. Prohíbocho. Como dis? Mira, non me cantes que fervo, Antes fervo polo norte. Se queres comer, fai un bocadillo, e senón cociña algo. Cociñar? Ese me queimo. Ai, queimarte ti. Non queimas non haxa medo. Eu estaba borracho cando casei con esta muller, E máis estaba. A que xogames, Que queres, que che coitan salvo ou que? Que pasa? Ti mira con cuidado. Xa está, Que demo fai en salvo? Pegarlle a Pacharo. Xa non é a primeira vez, Pobre animaliño. Jesús, pero este home está mal. Moi mal. Mira, Melindre, esta carpeta que che ten é que é máis barata. Pero tens que escoller, ou entre o verde botella ou a azul mariña. Ay, qué indecisión. Pero si son iguais. Son iguais? Pero ti, a parte de Berollo, és do crónico perdido. Me cagina. A ver, Melindre, eu creo que che vai mellor a botella, digo, a mariña. Porque faiche xogo ca fornica que ímos meter na esquina, non é? Ti és un conai niñas. Has de acabar como Anselmo mirando pos paxariños. Que é o único paxariño que mira pa meu, Como non sexa con telescopio. Sí. A ver, Choquito, abro o chollo da impresión. Anselmo é un home con sensibilidade, ok? Anselmo que ten é moito pico e poucos ovos. Ai, ten razón. Oxe, que, tipo Rambo, non? Falando de ver que non ten máis grande. Manda carallo, meu. Mira. Se sodes tan machotes, por que non foste aínda polos ovos de Arao? Porque ali hai un vixiante que ese sí que é Rambo, que a ten así de grande, a escopeta. Ai, machote de medio pelo. Melindre, estás me chamando de medio pelo na cara? Que se hai que ir vais, Que a min o vixiante da illa alame do carallo, Que eu non escaqueo o bulto, como fan outros. Estás me chamando bulto a min? Non, estou te chamando paquete. Paquete? Sabes onde che vou? Quieto, ti fuches algunha vez a illa? Eu non, e ti? Eu tampouco. Pero ainda estou a tempo, Evaristo, é un pique de nada, home, onde vas, meu home? Vou a illa de vacacións, non te jode. E tens que ir agora, logo, co traballo como está. Agora non. Agora voulle pedir a motora a Luiso da Creva. Que nada non vou. Axuda aí. Curras es único, chico. Único nada, que eu tamén vou, que un home que non é unha vez. Convenio, que tal o cemento fresco, meu home. Sinto moito, patronal. É forza maior. Xa está. Ti que ves ou non ves? Patenas. Eu non vou ir. Vamos. ¿Qué? No me mires así. Es que tanta testosterona, tanto machote, que iba a reventar si no decía nada. A ver, azul o verde. Terra súa muller.
Teñe menos sentido que unha criatura. E máis ben. Ala, Maruxa, ata logo. Ata logo. María, xa sabe a novidade. Cal delas, porque en Portosás nunca se sabe. Acaba de contarme Maruxa que foron Tarasido e Currás a pedirlle a motor ao seu home. Diz que ian buscar ovos de arao para facer mel de ceo. Pero non lle deixou, non? Deixou. Pois entón que me perdoe, pero ten tanto sentido como a eles. Eles están para internar. E non creo eu que teñan moito tipo para andar jabeando polos cantís. Con ese bandullo. É a visión telescópica de Tarasido, son días. Tamén. Bueno, que non lles pase nada. Ai, dunha coada non se salvan, Hai que ver o que fan os homes para facerse os machiños. Laura, non sei por que dubidas tanto, Non estou segura, Fito. Pero de que? Si ti bichelo igual que a min, home. Haberá unha explicación? Que explicación nin 4 gatos, home. Deberíamos falar con alguén antes de denuncialo, Fito. Xa sei, coa Sociedade Protectora de Animais. Que che parece, Non sei. Ata Carlos quedou alucinando, home. Alucinado de que? De nada. Unha malleira, que lle deu Anselmo a un paxaro que tiña ali preso. Anselmo, ti soñáchelo. Non soñou porque eu tamén o vin. Pero por que lle pegou ao pobre bicho? Eu só vexo unha posibilidade. Está como unha chota. Anselmo, non? Como unha chota. Vaya, eso parecerá a ti. Pero eu creo que un home da súa idade que anda todo día detrás dos paxariños non pode estar moi ben da cabeciña. É que ten que ver. Cada un ten as súas afeccións, non? Eso está moi ben para os cativos, pero para un home feito de dereito como el, xa non... E ademais, é a persoa que coida da nosa saúde. E a ti como médico tes queixa dele? Vaya, non, pero ti xa sabes como é o dos médicos, Cando non saben o que tes, tanche o primeiro que se lle ocorre ata que acertan. Ata que acertan a curarche ou a matarche. Mira, Loli, contigo acabas o mundo máis non tarde, Hasta logo. Sí, pero razón non me falta. Laura, tomei unha solución, Ai, non que denunciar, custe o que custe. Pero, Fito, non... Pensa no paxariño, home, pensa no paxariño. Xa, pero que lle pode pasar a Anselmo? Non sei, pero non pode andar espandullazos con todos os paxaros, senón, que? Acabas a natureza. Está ben. Veña. Supoño que te razón. Imos ao xulgado, Que? Ando moi liado. Non teño tempo nin para comer. Mira, queres un anaco? Non, gracias. Xa me chegaron as noticias. Vas ir coller ovos de arao. Especie protexida en perigo de extinción. Ameazar a súa supervivencia é un delito grave. Acabaches? Acabei. Moi ben. E ti faz caso aos contos que te chegan por aí? Que falta de desconfianza. A ver isto. María Jesús. Currás, fai o favor de non cometer ningún delito, que temos un abarrotamento de traballo no xulgado de moito nabo. Déixeme isto a min, señoría. Isto é un asunto persoal. É privado. Ui, perdón. Hola, Xuisa, que? Hola. Vimos facer unha denuncia. Vai, que raro. E que foi esta vez? Un delito ecolóxico. A min que me rexistran, Vimos a Anselmo pegarlle o paxaro que ten no cercado. O qué? Anselmo pegarlle a un paxaro? Eso é imposible. Ai, claro, xa é imposible. Os contos de Anselmo son imposibles. E os meus que? É distinto. É distinto, xa sei que é. Que ele é moito máis guapo que a min. É máis é doutor. Doutor Anselmo Barón. Eu son o damo negro en persoa. A ver, que foi exactamente o que vistes? Nada, o que vimos a Anselmo souparlle a un paxaro. Por 3 veces, É certo iso, Laura? Pero a miña palabra non vale nada, ou É que... verdade, a min tamén me extrañou, pero foi así. Seguro que non vos confundistes. Non sería alguén que se parecía a Anselmo? Sí, Pitusa, que foi el, dixo cho eu, Laura, estás segura? Pero que pasa aquí? Era el, seguro. Pois haberá que tomar nota da denuncia, investigala. Pitusa, por favor. Aí ver isto. Ti ves? Que vergonza. Isto é o que vale a palabra dun home, Fofetiño, digo cheo que Anselmo é un bo paxaro, É moi pillo, é máis moi papudo. Imos facer un dictado. Para que vos sirva, ademais de algo, vai ser unha receita de cociña. Para facer un doce, vaya.
Pódese. Claro, muller, pasa. Senta aí, Concha, que está libre. É logo, había que traer o uniforme. Ei, que aquí tanto ten vir de punta en branco como ha feito un farrapo, Non quixen dicir que fora o caso, Concha. No, se vai parecer Carolina de Mónaco. O aspecto non ten importancia. Un pode ser un simple pastor como a Miguel Hernández e... Coñecedes a Miguel Hernández, non? Concha, ti sabes quen foi Miguel Hernández, non? Soar soame un mundo. Fai un esforciño de memoria, muller. Podías darme unha pista? Era pastor de cabras ou de ovellas? Veña, menos risas. Non sei, Concha, o caso é... Ti lembras que máis facía aparte de ser pastor? Pois sería artista. Pois sí, era poeta. E alguén de vos lembra algún poema seu? Sí, as nanas da cebola. Oiche, e derribos de vosa nai, Concha, é certo que escribiu un poema que se chama así. Ah, vaya, calquera día escribenlle un poema á caldeirada de Raia. Bonito. Que... Hai que ser besta para facerlle dano a unha pobre criatura inofensiva como a tío. Desde logo. Que? Epa, vai, se cadra non tan inofensiva, Moi ben. Moi ben. Que bonita es. Está boa, Carlos, que faste aquí? Onde vas? Que fas co falcón? Dirás mellor que non fago, non, Anselmo? Estás moi raro, pasa algo. Non, o que me gustaría saber é que che pasa a ti. Vou facer cargo eu del. Penso que ti non estás en condicións. Veña, bonito. Que? Está boa, O mellor non era unha simple depresión, é algo moito máis complicado. Xesús, pero que lle irá facer isto ao pobre animal? Que hai? Non está aquí Evaristo? Non. Está metido nunha misión heroica, chica. Logo era certo. Vai buscar ovos de arao á illa. Miña nai, que perigoso que é. Tate tranquiliña, muller, que tata resido con el, tate tranquiliña. Home, petróleo. Non sabe lo tranquila que me deixas, ó. Ai, Pitusa, debería estar orgullosa. É unha proba de amor por ti. É unha proba de falta de sentido, eso é o que é. E non houve ninguén que lle quitara esa idea da cabeza. Oye, sabes, non houve eso que é fácil de convencer el como as criaturas. Hai amigos que ten. Delincuente e consentido. Xa tes o lote completo, o lote con Mansi. Pois que non o pillen, ou vailles caer un paquete bonito ou un tiro do vixiante que sei ainda privada. Non nos pillan, home, a eses non nos pillan. Eso está por ver. Está por ver. Se ainda os pillaran, se tiña eu acabado o cuarto de baño, meu home.
Ola. Hola. Que tal, Concha? É logo que che pasa? Nada. A ver, vasmo contar ou teño que tirar da lingua? Quero borrarme da escola. Ah, e logo péganche os outros nenos, ou que? Ai, non te burles, María. Ali estou fora de sitio. Muller, iso pasa os primeiros días, pero despois sabrás como te integras. Ou me desintegro. Non me dou concentrado, non atendo. E encima, só ensinan parvadas. Non é iso. A ver, que pasa? Mírame e dimo ti. Ti non irías de mandilón. E logo como día ir? Con bata de cola? Non, muller, pero hai unha roupa para cada cousa. E logo non tes outra roupa? Teño a muda dos domingos. E máis nada? Para qué? Para que me admiren os porcos? Non, muller, pero hai que poñerse guapa para unha mesma. Un pouco máis feminina e arrumbar este pelo, porque... Dalle co pelo. Non me gusta que me anden na cabeza. Pois tes aquí dentro un estropicio que para qué? Ai, como esto? A ver, a ti poño teu o día. A ver, arriba, veña. Pero, María, que... Imos... Pero, para adiante. Que me vas facer, muller? Sabrás. Precioso. Deberíamos poñerlle un nome. Partía onde viche casaba os rapazes teñan un nomo. Non é un canario, é? E que? Se quero poñerlle un nome, poñerlle xa está. Xa, se queres poñer un aro no nariz, polo tamén. Boas ti, eh? Voulle chamar... Rintintín. Cala, parvo. Voulle chamar Vento. Pois é un nome moi axitado para un falcón, eh? Sí, ti dalle a razón, é o que faltaba. Hai que ser bruto para pegarlle un animaliño tan pequeno. Ainda non entendo que lle puido pasar a Anselmo para comportarse dese modo. Oiches, Carlos, eu para min que ten dobre personalidade, Como os asesinos que hai, que polo día son boas persoas, pero pola noite volvese sanguinarios de... Sí, os esquizofrénicos, diste, non? Eses. E agora que vai pasar coa denuncia que lle puxemos no xulgado? Pois, deberá de se retirala. As cousas non se arranxan así, e menos cun amigo. Temos que falar con Anselmo, se cadra hai algunha razón para este comportamento. Que non ten razón ningún, Pero hai que falar con el, de todas maneiras. E canto antes.
Agora entendo por que levou o paxaro. Tens razón, non ten sentido ningún que presente unha denuncia para recuperalo. Pasoulle o mesmo que a Laura e a Fito. Tomaron unha cousa pola outra e por iso te denunciaron. Pois é un alivio, xa estaba preocupado. Cheguei a pensar que Carlos estaba totalmente trastornado. Fala con el canto antes. E cos nenos tamén, que andan preocupados. Sí, non te preocupes. Ademais, o paxaro ten que volver ao meu cuidado antes de que lle fagan un mal irreparable. Hola, Pitusa. Que? Como vai iso? Que hai? Ben, creo. Mira, que viñamos falar con Sabela para retirar unha denuncia que puxeron estes contra Anselmo. Logo non era certo do paxaro. Sí, era certo do paxaro. Eu non minto, Non, tranquilo, Fito. Pois non entendo. Non, que digo eu que será mellor falar primeiro con Anselmo, non? Tédelo no despacho da xuíza, aínda que non creo que sexa o mellor momento, porque entrou falando de poñer unha denuncia contra vostede. Que? Contra min? Polo roubo dun paxaro. Ainda por riba. Este home que lle pasa? Está trastornado ou que? Non se quere guerra, vai na ter, Claro que vai ter. Pitusa, vou poñer unha denuncia. Veña. Fixámola boa. Se falárades, a estas alturas xa terías outra vez o paxaro contigo. Xa, pero que vin a Carlos así, non me atrevín a... Ai, estás contaxiado de todo. Xa apareces de Portozás, sempre ás broncas. Ti crees? Xa está. Agora vai ter que ser el o que responda polo seu comportamento. Ai, falades, Carlos. Entón, xa non imos falar con el primeiro polo de... Pero para que, Laura? Non ves que acaba de poñer unha denuncia contra mí, muller? Non entendo nada. Veña, nos imos recoller vermes que hai que darlle de comer ao vento. Pitusa, ata logo. Hasta logo. Aburiño. Vermes pro vento. Pois, tes que ir falar con Carlos agora mesmo, Sí, hoxe pola tarde, sen falta. Moi ben. Carlos acaba de marchar agora mesmiño. Despois de poñerche unha denuncia, Anselmo. Vaya, por Deus. Sabela, poderíasme facer un favor? Ti dirás. Mira. Está nascendo un filhoncillo pequeno, mira. Escacho aí contra unha pedra. Animal, Deixa estar. Ala, veña, Que viñemos a probos de lado, non? Deixa. Vamos, bora lá. Extracto de ajá, retinol activo, alfa-hidroxiácidos. O demo me coma, isto parece extraterrestre. Ti pensas que serve para algo? Mira, sinceramente eu creo que non, pero dá moita confianza, eso sí, Oiches, esta cor sí que che favorece, Sí. Ti crees? Era un chudizo da tenda. Te daba como unha seda. Xa, pero os das tendas por vender son quen de dicirche que es cajadiña a Sofía Loren. Sabrás como vas chamar a atención na escola. Pero, María, eu precisamente o que quero é non chamar a atención. Pois vas parecer outra. Sí, Rita Haygoff. Mira, o importante é ir ben a sacada, sabes? Que eso sempre quitanos de riba. Sí, home, sí, total, para quen se vai fixar en min. Sabrás como Paco esta vez abre o ollo. Paco? Sí. Nin conta se dá, ainda que poña un corno na cabeza. Ala, son quen de meterlle unha ovella na cama. E el, como se nada. Rite. Exagerada. Sí.
de Espiro? Dijo Piro porque é como día a cría do arao. Piro. Piro pedino eu, que dixaron. Mira, Teresina, aquí non hai nin Aro nin Piro. Aquí o único que hai son gaivotas, ves? É unha placa, é onde están elas, non hai outra cousa. E abusan porque son maioría. Pois nós temos que facer algo que non podemos volver sen nada. Mira, aquí. De gaivota. Precisamente. Vámonos de gaivota, non? E pintámoslo de azul. Claro. Piro. Veña. Mira, outro máis. Outro. Non, isto non ten. Mira. Un sin casca. Que bravo. Ai, que carallo. Que tampouco non, que me mandaría a mí. Vámonos aquí. Fora. Agora me cagaron todo, mira para aquí. Vámonos aquí. ¡Fuera de aquí! ¡Esto no es privado! ¡Ahí ya de todo! ¿Cómo que? ¡Cuidado! ¡Somos! ¡Hay que levantar! ¡Cuidado! ¡Aquí la vemos! ¡Venga, rema! ¡No traes millas! ¡Hay que darle! ¡Dale, hostia! ¡Para! ¡Mete ahí! ¡Gira! ¡Mátala! ¡Dale! Pois, se queres facer o pastel para 5 persoas en lugar de para 3, hai que calcular as proporcións de ingredientes, non? A ver, se para 3 persoas usamos 6 culleradas de fariña, adiante, para 5 persoas, haberá que usar... Concha. Sí, señorita. Boas tardes. Podo sentar? Claro. Señorita, estiven lendo a enciclopedia na biblioteca e xa sei quen era Miguel Hernández, o poeta. Pobriño el. E lín as poesías á cebola e case choro. Non sei se por bonitas ou polo da cebola. Pois eso, Concha, é algo que non se aprende en ningún sitio. Ben, imos seguir coa receita, non? Es unha bolsa, toma. A bolsa metía no cu, na caro. Veña. Cada un para a súa casa e pintalos de azul, non é? De azul chalana, Vale. Vale, Veña. logo o petróleo tomarlle un. Se vas ao petróleo chitón, Vale. Que che trouxo? Sí. Veña. Cada un para a súa casa, Cada un a súa, veña. Largando, veña. Ai, que cuidado cos ovos, home. A ver, dá a volta. Veña, agora. Veña. Vai. Trae para aquí, home. Solta, coño.
é que tiña razón María, Non sei, síntome outra. Claro, muller. Mira, como ben dicía a miña nai, para que unha muller teña consciência tranquila ten que estar ben vestida e ben peiteada. Pois tenche razón tua nai. Belindiña, vou mir, porque ainda teño que poñer unha lavadora. Ok, Concha. Dei calojo. Chao. Papa, pasarás por aquí, non é? Boas noites. Vaya popa, Ti non és ben acabado, ti non te dá... E mira, era guapa esa moza, Ui, non lle faltaba de nada. Ai, gustaba, che. Eso sí que é unha muller e non o que teño eu na casa, Miña nai, que guitarra, meu home. Pois, chapusaba eu nela. Chapusabas voando, miña nai, así de 3 días con a ceboliña na boca, Uau, que estupidez, meu home, Non che comentei o que tal de Lindiña, che. Ela pensa que a estupidez aquí en Portosás tiña que ser disciplina olímpica. Que che parece o que di a miña muller? Eu de deporte non... A mi quitasme do Celta, non... É o que lle dixo eu, é o que lle dixo eu. É que, ovella, trouxeche os ovos, lo? Aquí os teño entre as pernas, colgando dunha bolsiña. A ver, ó. Chan! Mira, Estou feito un Madelman, Ai, caraca. Cantos apañaches, lo? Pois, mira... Xa sei, chego tarde. Cousas de homes. Estiven tomándolle unha con Rafaelito do casino. Mareas vivas de Portosás. María, chama, os municipais, a Garda Civil. Non, os que os de Harrelson. Para o carro, home, que pasa? Hai un monstro na miña casa. Ai, mira, Tarasido, pasaste moito con Concha, Que non falo de Concha? E logo de quen raio falas? É unha especie de ser cara verde, así cun casco metálico, leva uns ollos grandes con pibiliñas, sabes como che dixo? Senta, pa... Que Francisco, que fará ali? Pois viría para matarche, como pasa nas películas. A min? Se eu non fixen nada. Mira, sendo ti, non fan falta moitos motivos para querer matarche. E a Concha deixáchela ali, con ser ese. Concha! É que así no momento é o instinto, a collín é... Ai, que homes ten esta terra. Veña, imos, levanta. A ver que pasou con Concha. Ali? Ali, sí, que... A Garda Civil? A Garda Civil está moi ocupada porque caiu un muro enriba dunha vaca, a vaca de Suso, sabes? Levo isto, sí. Veña, levo os veña. Suso tan vacas. Concha! Concha! Ai, Concha! Que? Concha, estás en perigo, sai correndo! Sai para fora, muller. Pero que pasa? Hai lume ou que? É o monstro. Que monstro? O da cara verde, o casco. A ver, explico eu. Isto é o resto dunha mascariña para poñerse guapa. É un produto de beleza. De beleza, pois miña filla, quedache como o carallo, con perdón, Pero aquí agora aparece outra. Muller, outra... E logo? Mira, Paquiño, estouche moi farta de andar feita un trapo. E faz ben. É todo isto, co conto da escola, non ves? Nunca é tarde para aprender. A escola e os cartos, que esa roupa debe custar un ollo da cara, Pero merece a pena ou non? Paja, paja! Pois logo matriculo xa ti tamén, e ides os dous xuntiños á escola. Si a verdade é que dá xenio verche, Ai, Paquiño, canto bien que non me dixes algo así, Ai, que pedazo! Ala, non rompades ningún oso. Ai, estás farto de oírme, non? Quen vos oiría vos se vos colleran os ovos do sitio? É que é unha cruz. Eu teño que discutir con todo o mundo. Aquí, a ver, díllete algo, che. Eu non se peto, ni saco, ni meto. Mira, a cousa é... Eu estou de acordo contigo, ecolóxicamente está mal, eu que sei, patenas, pero é unha tradición que temos aquí en Portosás, entendes? Coller eses ovos, facer o doce de mel, é o que queres que te diga, filliña? Mira, un ovo menos, un aro menos, esa quedan poucos. Inda por riba, hasme de aprender a dividir. Que tal, Evaristo? Inda por riba, hasme de aprender a dividir a min. O que che dixo eu é que é o que hai. E se queres falas con estas bestas, falas con Evaristo...
Falas con Evaristo e falas máis con Tarasido, que son os que fan... Como que non é así? Tarasido que? Tarasido, é que merda, xa por favor. estades falando mal de min. Tiña que caermos a cara de vergonza, falar así dun home que inda onte salvou a vida de outro home. Ti onte? A quen? A ver. A Currás? A Currás, sí. Dá logo, a ver, como foi o conto logo? A ver, conta. O conto foi que onte na illa ata cagou por sí. Tarasido, que dis, tío? Sei que estades enfadados e doídos, pero todo isto non é máis que unha confusión. Carlos, fai o favor de explicarlle a Anselmo por que puxeches a denuncia. Por pegarlle o paxaro. Anselmo, pegaches o paxaro. Claro. E ti por que puxeches a denuncia contra él? Para recuperar o paxaro. Para seguirlle pegando? Pois claro. Anselmo, ti non estás ben. Estou perfectamente. Os paxaros hai que educalos, Carlos. Co pau? Son animalada, home. Non lle estaba dando con pau, era un periódico. É o único xeito que sei de facer as cousas. Ti queres que retire a denuncia, esa? Agarda, que non estás entendendo o que che quere explicar. Carlos, os seres humanos somos moi perigosos, pero ese paxaro non o sabía. Hai que educalo para que non se achegue á xente, para que non veña a buscar comida onde a nós. Se non aprende a terlle medo á xente, o educas como a un cadeliño consentido, ese paxaro non sobrevive 2 días. Aquela non queda outra que mallar nel. Pois claro, é o único xeito que sei de salvarlle a vida. Vaya, Anselmo, pois... Sinto... Non sei como puiden desconfiar de ti. A verdade é que eu tamén teño que pedirche desculpas. Cheguei a pensar que estabas... Xa me entendes? Non me extraña, debenche parecer un tolo, non? Pois, o certo é que sí, un pouco sí. Pois mira que ti, que a pinta que tiñas batendo no animal co periódico tamén. Acabo de explicar co do periódico. Non empecemos outra vez, Veña, Anselmo. Que estás dicindo, tío? Claro, tío. Cajaches por ti, ou tes cara de dicir que non foi así. Que caga por mí? Sí. Ti non me dices que esbarei que hai na merda de Jaibota, dijo de Arao. E ti tamén esbaraches, ou non? Eu tireime para salvarche a vida dos perdijóns. Os perdijóns? Os perdijóns para protexiste como eu os parabel, ou non? Os parabel levaba eu na man. Ai, que caralho, pego, meus parabel, tío. É que eu levaba os parabel, eu paraba os contos. Pero se os parabel, se é meu os parabel. Tome, o que digo eu é que hasta paz é que todo sexa para ver. Tolos do carallo. Oiste ti? Que teño, que pasa? Non tes nada, que tes que ter discreción, non quedamos neso, Discreción, sí. Tes un larete. Pero, a ver, colleste de los ovos de Arán ou non? Os ovos de Arao? Collemos, claro, collemos ovos. Non sei se eran de Arao. Outro que estamos ali ao lado. Eu que sei se eran de Arao, non sei. Pero, a ver, ti trouxeches ontes un ovo así como azul, como a camisa de Aurea, de Arao. De Arao estaba ali varao, sí. Pero era que azul porque lle caeu pintura das Jaibotas, non? Merda. Pintámonos, é que? Pintámonos porque chegamos ali e non máis que había ovos de Jaibota. De Arao non había. E se non hai, hai que pintalos, Aí está. Porque chega un cidadán normal a unha illa privada que se non hai dereito, ou dous, vai, dos cidadáns, e chegas ali, e que te atopas? Atopas, Jaibota largándoche perdijonas a discreción, e pois o outro animal tamén disparándoche. Hai dereito que estamos aquí casi de casualidade. Un inferno. Unha batalla campal. A ecoloxía, a mí parece moi ben a ecoloxía, pero mirade de controlar a plaga de Jaibotas. Porque son tan malas no mar como na terra. E acabouse. E vou traballar que non teño nada mellor que facer. Ala. Tómalle unha chiquita, ó. Veña. Ponme unha tapa, Petróleo. Vai o carallo, está resido. Se segues a facer estas lambetadas, vou parecer o boneco de Michelin. Colle un pratiño, Isabela. Non fai falta, xa rematei. Oi, está de morte, Colle un aniquiño máis, se queres. Pois non che digo que non. Que está feito con ovos da casa, non? Da casa do Arau. Pero non lle dixeches a Evaristo que era un delito. Ai, que el diga que son de Arau non quere dicir que sexa de Arau. Entón son de Galiña. Digo eu. Pero el pensa que ti pensas que son de Arau. Non o sei, pero eu non lle quero desfacer a ilusión. Seguro que pensa que se eu penso que son de Arau, que van facer o mesmo efecto máxico de sempre. Que efecto máxico? Non o sabes. Este é mel do céu, un doce namoradeiro. E din que se o comes que te enamoras do home que che trouxe os ovos. Pero ti non creerás nesas parvadas. Xa vou eu.
Hola, Evaristo, que guapo estás. Pasa. Gracias. Nunca me fixaron no ben que che sentan eses pantalóns. Que hai, meu corazón? Queres un pouquiño mel do seu? A Sabela consoloulle. Moitísimo. Está algo desestabilizada, Xuxa, logo non? Debo estar empachada. Pois por empacho bicarbonato, aquí hai algo que non está funcionando ben. Mira, deixa... Quieta, sabe que non é de ovos de arao, O que? Non, é que enganei, só. É de ovos de gaivota. Ai, gaivota, Que, A gaivota non fai aquela, Non. Está quieta, só, non brinquedes comigo, se cae daí, a ver. A Revolución Francesa é un fito na historia da Idade Moderna. O reparto de poderes... Tara sido o tesono? Perdoe, mestra, é que onte pola noite non dormín nada ben. Ai, Paco. Miña nai, isto é moi emocionante, Laura? Emotivo, Fito, emotivo. Xa. Pensas que está preparado xa para irse? Creo que sí. Dá pena desprenderse dele, Sí, é tan fermoso e tan forte. Vai, valo recoñecer se o volves ver. Por suposto que sí, Fito, pero espero que non volva. Veña, Carlos, solto xa. Doe, non? A verdade é que sí.